A algunha ou algún de vos aburriuse hoxe? Sentiches nalgún momento a tua cabeza como algo separado do corpo? Camiñamos polo Parque de Belvís, en Compostela, ata dar con Paula San Martín. Vai un truco. Se a escoitas con atención, podes vela camiñar coa cabeza. Gústanos saltar as normas. Somos iguais. Bueno, son Paula San Martín, son actriz, estudante de filosofía e vivo aquí en Santiago de Compostela, desenvolvo aquí o meu traballo como creadora escénica. Agora estamos traballando tamén nunha serie, facendo un capítulo piloto e tal. E, bueno, estou sendo esta persoa, ¿no? Pero vou modificándome así día a día. Supoño que teredes curiosidade por saber que isto de Andrómedas, constelación familiar. Por iso preparei este workshop. E isto serve tanto para un cambio de identidade sexual como para un cambio de profesión. Andrómedas, constelación familiar, chamase. É unha serie pensada para televisión, que ideamos Yelena Molina, Arantxa Treus e máis eu, e logo veu un equipo encabezado por Margarita Morelo a traballar con nós. E é unha serie que trata a temática das actrices, da dificultade que temos para traballar moitísimas veces, e todo eso dentro dun contexto da constelación familiar, que é unha terapia creada por Bert Hellinger, que era un psicoterapeuta alemán, que consistía en tratar o teu sistema familiar para resolver os problemas do teu presente, non? Actriz, muller e galega, o sea, para min é traballar como creadora, non sei, como actriz e como creadora e tal, pois é sempre traballar desde a vulnerabilidade, desde a marginalidade. Eu tampouco fago parte moito do que o, entre aspas, o mainstream, así, entón traballo moito desde o meu recuncho, digamos así, e sempre en situacións de moita vulnerabilidade, ¿no? Que é esa palabra tan de moda, a resiliencia, ¿no? Que é a resistencia activa e a vulnerabilidade, porque somos un sector perigoso, o sea, perigoso para o sistema, penalizado, o sea, non temos dereito a elaborar noso traballo, a desenvolvelo, estamos sempre tendo que facer un traballo extraordinario para poder traballar, o sea, para poder levar a cabo pois, o noso traballo. Non esquezades de deixar un donativo para a artista. Os chourizos aos teño con unhas patacas, un repoliño, un anaco de touciño, mañá fago un caldo. Estamos abocados a traballar sempre desde situacións de marginalidade e vulnerabilidade, non? E sendo forzados a convertirnos en burócratas para poder visibilizar o noso traballo. Eso, o sea, todos son problemas engadidos, non? Claro que non, a ver, non é cuestión de victimizarse tampouco, porque creo que non é esa a cuestión, pero sí de, o sea, xa unha escoitei outro día, non lembro a quen, que falaba de activismo, ¿no? E de, pues al final acabas sendo activista, porque estás dedicándote a algo que socialmente está sendo extirpado da cotidianidade, ¿no? E aí pues, entran moitas cuestións, ¿no? Que vivimos no paradigma científico, ¿no? E o paradigma estético que podría estar, que xa foi, ¿no? Cando antiguamente as persoas traballaban e vivían e facían a súa cadeira e a súa porcelana e pintaban, vivían de acordo o sea, a arte e a vida van unificadas, ¿no? Todos somos un pouco artistas. Entón, é un pouco reivindicar que sí, que podemos dedicarnos a isto, que si polo menos si eres así, pues debes dedicarte a isto, ¿no? E, bueno, é importante desde o meu punto de vista porque é unha forma de loita social, o sea, de reivindicar o teu dereito a ser quen és, simplemente. E eu considero que o teatro e o pensamento son fundamentais para a sociedade, o sea, deberían estar
no sistema educativo desde a base, o teatro, o sea, a música, bueno, as artes en xeral, pero deberían ser materias de estudo como as matemáticas. O sea, me parece algo fundamental. A nivel de teatro pensamento, por exemplo, eu traballo desde o corpo, o sea, vou á sala de ensaio e sempre traballo desde o movimento, desde o corpo, ao mellor con algunha música que xa me inspira ou así, e a raíz dai eu elaboro o texto, o sea, o pensamento, imagino que xa está aí pola miña mente, e claro, ten que ver co que ves, co que lees, entón sempre está retroalimentándose. Entonces, para min son como unha poesía, é como algo, aí a poética, a miña poética é así, no? De movimento e palabra, e ten que ir xunta. O sea, sí, como que para estar equilibrado ten que ir xunto. Non son moito de, o sea, e se son de parrafada así me parece aburrido, sabes? Necesito que eso vaya acompañado de algo lúdico, de algo que envolva todos os sentidos, que os temos moi abandonados, non? Na tradición occidental filosófica é como es mental e cerebral, non? E como que o resto do corpo non está aí tan vivo, e un pouco reivindicar tamén que o corpo pensa, non? Sabes, como decía o Tzara, isto de dadaísta, que o pensamento comeza na boca, non? O pensamento comeza no movimento tamén. As formas de evasión, non? Pois tal vez hoxe en día a forma de evasión máis radical sea evadirte no teu autocoñecemento. Quero decir, profundizar en quen és, en que és, como te formas, como estás en constante transformación e simbiose case como un organismo co resto da natureza ou os pensamentos, etc. Tal vez dedicarte a poder darte o tempo, darte o dereito a dedicarte a ese coñecemento, a autocoñecemento, pode ser unha boa forma de evasión no sentido de colocar as cousas, o sea, o COVID está aí, vale, está aí, pero eu estou aquí, sabes, son un ser vulnerable, pero tamén podo traballar a miña inmunidade e tanto con respecto ao COVID como con respecto ás cuestións políticas, desde unha posición de fortalecimento, non? O sea, de fortalecimento, porque ao final todo parte de un. O sea, se te están dando, ti tes que fortalecerte, se a ti non te deixan facer teatro, non tes espazos, tes que buscar dentro de ti ese espazo, non? Un pouco fortalecerte, é cuestión de fuerza. Ao final é un pouco eu como estou sentindo, sabes? Esa necesidade de non abandonar e de reivindicar e de fortalecerme e de poder expresar o que necesito ou penso que podo comunicar e que outras persoas poden compartir ou beneficiarse ou discutir, non? Porque necesitamos que as ideas flúan e necesitamos que o mundo construílo, reconstruílo, non? E crealo en todo momento. Non sabemos o tempo que nos queda, así que imos tentar aproveitalo. Que non hai formas únicas de vivir nin de ser. Ao final, non só nos movemos cos pés. E boé,